Cobre Super Plus, o sulfato para o tratamento da viña despois da floración. Cobre Super Plus é o sulfato preventivo e curativo cunha eficacia demostrada a través do tempo. Cobre Super Plus, con magnesio, desenvolto especialmente en Galicia, leva moitos anos protexendo as nosas viñas. Cobre Super Plus, axeitado ás castas galegas. Unhas 1.800 persoas acudirán mañá venres 26 de xuño á tradicional cea de confraternidade de ICOS. Será a partir das 10 da noite cando gandeiros, traballadores da cooperativa e os seus colaboradores se reúnan no mercado gandeiro para gozar dunha cea e un posterior baile amenizado por unha orquestra. Xa son 15 anos de traxectoria para un dos eventos máis multitudinarios nos que, ademais, adoitan darse cita a numerosas autoridades no ámbito autonómico, provincial e local. Este ano está prevista a visita da conselleira do Medio Rural, Rosa Quintana, o xefe territorial deste departamento Lugo, Xosé Ramón Losada, a nova presidenta da Deputación de Lugo, Elena Candia, e os alcaldes da zona. A cooperativa ICOS conta dende hai máis dun ano coa integración de varias cooperativas da zona de Silleda e Lalín, cuns 1.500 socios.